Dise que estudar a lingua de Galiza é unha perda de tempo. Tamén se di que só falan galego as persoas de idade, que non teñen moitos recursos económicos, que viven no medio rural e que non teñen estudos. Que todos deberíamos falar un mesmo idioma, que só fala correctamente o profesorado de lingua galega. Dise que se non procedes do medio rural e falas galego, es nacionalista. Que o galego é un idioma imposto, que o galego sobrevive únicamente grazas ao apoio institucional. Pero que realmente opinamos? Nós non opinamos que o galego sexa unha perda de tempo, senón que é un rasgo único que nos une e que nos fai distintos dos demais. Opinamos que sí, o galego falano persoas de idade, todas aquelas que loitaron porque a lingua seguise viva, por eso nós temos que aproveitala. Todos falásemos un mesmo idioma, perderíamos a identidade pola que se nos caracteriza e en gran parte está formada pola lingua que utilizamos. Opinamos que non só fala correctamente o profesorado de lingua galega, que o caso é falalo. E veña, fala galego! Fala galego, carallo! Fálao! Eu falo, ti deberías. Opinamos que falar o galego non ten por que convertirte en nacionalista, a ideoloxía é independente da fala. Opinamos que unha lingua non se impón, que é o fruto da evolución da outra lingua. Opinamos que a nosa lingua sobrevive grazas a todos aqueles que a falamos, non grazas a ningunha institución. O que realmente opinamos É que se aínda somos galegos é por obra e gracia do idioma.